Escoitastes algunha vez que as plantas precisan que lles falen e as acariñen para seren felices? Quero contarvos unha historia. Eu coñecín unha vez un pequeniño bosque afastado de todas partes, frío e escuro, cheo de árbores, cheo de arbustos, cheo de vida, mais baleiro de sons. Este silencio tan extraño e inquietante facía que as plantas medrasen tristes e desganadas, cas follas escuras e febles. No centro do bosque, na parte máis sombría e silandeira, medraba unha grande árbore lendaria. Das súas polas penduraban enormes follas, anchas, longas, escuras. Preto do tronco medraba unha pequeniña folla que, aínda sendo nova, xa semellaba ser diferente do resto. Aquela folla chamábase Alami. Alami era diferente do resto de follas. Non se conformaba con vivir no máis absoluto dos silencios. Ela estaba feita para vivir a vida doutro xeito. Cando chegaba a noite e a escuridade era absoluta, ela rompía con aquel silencio cantando.
Pasaba o tempo e Alami, farta daquela vida, decidiu soltarse da árbore, deixar atrás o resto de follas e ir na procura do seu soño. Aproveitou unha noite que facía máis frío do habitual e comezou a tirar con todas as súas forzas. Unha e outra vez, ata que por fin viuse libre. E co peso comezou a caer nun abismo escuro. Asustouse moitísimo porque non sabía cara onde ia. Pero a sorte sorriulle. Ergueuse unha leve brisa que a sostiña no aire, tornándose a vento, deixando de caer e comezando a voar, como sempre soñara. E voou moi lonxe do bosque, e cando deixou de soprar o vento, comezou a planear ata caer no medio dun camiño. Mirou ao seu redor. Non había ninguén. Estaba soa. Xa levaba un rato así. Sí, de feito, comezaba a pensar que o mellor a súa aventura non era unha moi boa idea, cando de súpeto pareceulle escoitar algo, un son. Concentrou toda a súa atención, escoitouno de novo. Era un son seco e constante, insistente, que cada vez facíase máis e máis presente. Ringleira cada vez máis longa. Eran formigas, indo cara a ela, cantando. Alami por fin podía escoitar algo por primeira vez que non era só a súa voz. Este era un soño feito realidade. Absorta como estaba, non se deu de conta de que as formigas apañárana para levala ao formigueiro, non para recibila como amiga, senón para utilizala como provisión pro inverno. Para cando se deu conta xa era demasiado tarde, eran demasiadas, tiñana ben suxeita, estaba atrapada. As formigas entraban no formigueiro, estaba perdida e de súpeto un forte vento conseguiu que escapara, deixando atrás as formigas. Ai, aquel vento levou na beira dunha praia. Oh, era unha contorna agradable. Oh, chea de luz e cor. Ai, agora aquí sí que Alami pode ser que atopase o seu lugar.
as ondas ao bater na beira improvisaban unha divertida canción e os peixes que vivían na auga cantaban con moita ledicia choutando. Tan divertido e sentíase tan ben que decidiu meterse na auga co resto dos peixes. Mais Alami non estaba feita para aquel mar. Co seu peso, en canto sentiu a auga, sentiu como lle faltaba o lento e comezábase a fundir. Cada vez máis, cada vez máis, cada vez máis. Ata que de novo un vento máis forte que nunca soprou, salvándolle a vida de novo. Alami seguiu buscando a súa felicidade. Sí. Percorreu numerosos lugares, praias, montañas, lagoas, terras, na procura dos seus soños, pero por algunha razón algo impedíalle acadar eses soños. E fartouse de buscar, sí. Un día o vento levouna a descansar na copa dunha árbore que estaba no medio dun parque, soleado e tranquilo. Desde ali arriba, Alami ollou para baixo e viu unha nena sentada nun banco, absorta na lectura dun conto. Sería a compañía daquela nena o que tanto precisaba Alami. Invadíana centos de dúbidas e despois de moito cavilar tomou a decisión. Guindouse da árbore. Alami foi parar aos pés daquela nena que no momento que a viu deixou de ler o conto. Oh, estás ben? Mancácheste, díxolle a nena collendo entre as mans. Oh, coidarei de ti e levareiche comigo. Entón a nena colleu a Alami e meteuna no conto xusto onde o deixara aberto e pechouno suavemente. E xuntas estas novas amigas marcharon do parque. A partir dese día, Alami foi moi feliz ca compañía daquela nena, cantándolle, léndolle contos todas as noites. Así descubrimos con Alami que os soños, por moi complexos que sexan, tarde ou temprano atopan o seu camiño.